e cavaleiros, excelentísimas, ilustrísimas, hoxe celebramos a subida ao trono do noso rei, o rei dos porcos, Quiro VI, e debemos rendirlle pleitesía como está mandado. O noso futuro rei, Quiro VI, herde este nomeamento do seu pai, o rei Sancho I, que tantas alegrías nos deu, que tan campechana nos era. Súbditos e súbditas, axeonllademos diante do voso rei mentres procedemos a porlle a coroa real. Vamos a coroar o noso porquinho. Agora está coroado. Tiene de pies, pero tiene de moito a pelota. Mediante esta coroación, desta coroa de 600 quilates, diamantes e pedras preciosas, queda coroado e nomeado rei, Quiro VI. ¡Viva o rei dos cochos! Me llena de orgullo e satisfacción ser o rei dos porcos. Gobernarei con man dura e firme, así que idevos preparando. E dito isto, cada porco seu cortello. ¡Viva o rei! ¡Viva! ¡No! ¡No! ¡Esto é antidemocrático! ¡No queremos un rei! No ¡queremos a república! ¡Queremos a república! Manifestación evidente da crise do sistema político español e intento de garantir a supervivencia da monarquía como referente simbólico dun réxime hoxe caduco esgotado, herdado dunha chamada transición democrática que non supuxo ruptura co franquismo e que negou sistemáticamente o dereito das nacións que conforman o Estado español a decidiren libremente o seu futuro. Mas non queremos perder o futuro. Neste contexto, as forzas políticas e sociais galegas xulgamos que estamos na hora de mudar este estado de cousas. É o momento de máis democracia e superazón das eivas herdadas do pasado. A abdicación do Borbón abre a posibilidade de proceder a unha verdadeira ruptura democrática e a un proceso constituinte na Galiza. É o momento de abrir as portas a unha democracia avanzada, avanzar nos direitos da xente e nos direitos dos povos. O que para nós significa recoñecer o direito da Galiza a decidir libremente o seu futuro. Baixo estas premisas que entendemos básicas para podermos constituir unha sociedade galega diferente, próspera, xusta e libre, apelamos ao povo galego a sair á rúa e a se manifestar con decisión en defensa da República Galega e do direito da Galiza a decidir.